A Ribeira Sacra e Serras do Oribio e Courel suman unha nova reserva da biosfera para a provincia de Lugo. O Consello Internacional do Programa Home e Biosfera da Unesco recoñeceu con este distintivo internacional a estes territorios dun valor natural único para os que agora se abre unha fiestra de novas oportunidades na súa promoción mundial. Unha nova que desde a Deputación reciben con satisfacción, xa que como entidade xestora de dúas destas reservas a institución provincial coñece da repercusión que supón este tipo de recoñecemento da UNESCO. Con ilusión, sobre todo pola experiencia que xa temos con este tipo de territorios protegidos, como son as reservas de Rasdominio e Ancares e Montes de Cervantes, Navia e Becerrea. A experiencia é positiva, ábrese un novo camiño, un novo momento, cheo de oportunidades, con un respeto absoluto polo medio ambiente, pola natureza, pero que supón tamén novas oportunidades de desenvolvemento para este territorio. A Ribeira Sacra e Serras do Oribe e Courel que abarca 23 concellos e a sétima reserva da biosfera declarada en Galicia. De las catro atopanse total ou parcialmente en territorio lucense, polo que este novo nomeamento suma así a reservas lucenses de Terras de Miño, Río Eo, Oscos e Terras de Burón e Ancares Lucenses e Montes de Cervantes, Navia e Becerreá. Deste xeito, a provincia de Lugo conta en torno ao 60% da superficie baixo a figura de protección da reserva da biosfera o que a converte na provincia de España con máis territorio protexido.